O Pleno do Concello de Lalín aprobou este xoves o prego de condicións para a contratación do servizo de limpeza e recollida de lixo. Un prego, dixo o alcalde, feito á medida de Lalín, que non cae nos mesmos erros que o asinado con Sufi. Neste pliego, se o ledes, observaredes que leva unha dosis importantísima da experiencia que aquí proyectamos con Sufi para intentar que aqueles casos que son dudosos de como se teñen que facer ou que non se teñen que facer, neste pliego non vai haber esa libertad que había no outro, porque deixámoslo moi aberto, porque primeiro non tiñamos experiencia en implementación deste servicio, e en segundo lugar, porque tamén hai que recoñecelo que nadie inventa pliegos, pero que fixamos foi con un pliego máis ou menos estándar que era a lei. A diferencia co anterior, o novo prego aumenta o orzamento en máis de 50.000 euros para aplicar o novo convenio laboral e exime a futura empresa de limpar áreas fora do casco urbán como as beirarrúas de Carragoso, Goiás, Vilatuxe, Prado ou as de Lalín 2000, das que se ocuparán operarios municipais. Tamén se quita a limpeza do río Pontiñas dende a avenida Xosé Cuíña cara abaixo.